Bos días, señorías. Señor presidente, queremos preguntarlle se pensa vostede que a situación económica e social de Galicia está tan ben como para que nos orzamentos deste ano vostede lle vai a baixar os impostos ás persoas máis ricas de Galicia como xa fixo o ano pasado. A evolución do Produto Interior Bruto no último ano supón un crecemento galego inferior á media española. É o mesmo que sucede tamén ca creación do emprego, que é inferior tamén nunha evolución desde o final da recesión económica inferior á media española, cunha creación de emprego que, ademais, é máis precario, con salarios máis baixos e con maior temporalidade. Todo isto, ademais, nun contexto de decadencia industrial de Galicia que dá lugar a que o índice de produción industrial caia en Galicia mentre a media española siga aumentando. Isto dá lugar a unha serie de consecuencias de carácter social que son innegables e que nos colocan nunha situación que para algúns é de verdadeira emerxencia social. Temos unha taxa AROPE do 23% de cidadanía galega que está en situación de risco de pobreza ou de exclusión social. Hai aproximadamente 34.700 fogares sin emprego. Hai 14.300 persoas que están percibindo unha risga e son aproximadamente 670.000 persoas as galegas e galegos que obteñen ingresos por debaixo dos 9.000 euros brutos anuais. Isto, ademais, unido a unha situación que, con relación ao carácter de xénero, se agudiza aínda máis, creando unha verdadeira emerxencia feminista. A taxa de temporalidade no emprego das mulleres é maior que a dos homes, o tempo parcial na maioría é tempo parcial feminino, a fenda salarial é do 29% e son maioría as mulleres menores de 44 anos que reciben a risga. Todo isto, ademais, nun contexto onde seguimos sen atender os nosos compromisos ambientais e climáticos con relación á transición ecolóxica xusta. Ben, en todo este contexto, señor presidente, con todo a que está caendo, a mellor política económica do Partido Popular é baixarlle os impostos aos ricos. Quero preguntarlle por tres impostos en concreto. Polo imposto do patrimonio que baixou ano pasado e pola súa intención de baixar o imposto de sucesións e o imposto de compra a segunda vivenda de veraneo. Con relación ao imposto de patrimonio, fai un ano lle baixaron vostedes o imposto de patrimonio a 6.000 persoas máis ricas de Galicia. Sempre se defende dicindo que puxeron o imposto tal e como estaba cando vostedes o encontraron, porque o subiron durante a crise e agora é xusto baixalo. Parecelle xusto baixarlle o imposto a 6.000 persoas máis ricas de Galicia mentre o 23% da súa poboación sigue en risco de pobreza ou de exclusión social? En segundo lugar, con relación ao imposto de sucesións, vostede anunciou que o 99% da poboación xa non pagará o imposto de sucesións. Isto significa que quen herede entre 400.000 euros e 1 millón de euros, que antes pagaban impostos, agora van deixar de facelo. Considera vostede xusto, e calquera de que nos está escoitando poderá compartir a nosa opinión, que quen pode deixarlle a un fillo por cabeza hasta 1 millón de euros non teña que pagar nada, e que todo isto pase mentres non chegan os recursos para na sanidade atender con suficientes ambulancias e emerxencias como a Nodeza ou que non haxa personal sanitario suficiente nos servicios de urxencias. Por último, anunciou vostede tamén unha medida que era fomentar a compra de casas en áreas pouco pobladas de Galicia. Baixo esta excusa, e remato xa, señor presidente, baixo esta excusa se baixou os impostos, ou se quere baixar os impostos, para que a xente compre vivenda de veraneo na meirande parte da costa galega, entre elas en concellos como Barreiros, como Perves, como Miño, como Grove e como na Illa de Arousa. É xusto baixarlle os impostos a xente que ten suficiente para comprarse unha vivenda de veraneo mentras, e son datos oficiais da Xunta de Galicia, hai 13.000 persoas que, cumplindo os requisitos para acceder a unha vivenda pública, non poden acceder a ela porque a Xunta de Galicia non fai política de vivenda. É isto xusto, señor presidente? Señor presidente, de que lle veño aquí a falar das emerxencias que vive Galicia, da emerxencia feminista, da emerxencia social, da emerxencia ambiental. Quéixase de que lle veña a falar dos problemas de Galicia? Pois claro que lle vimos a falar dos problemas de Galicia. E, ademais, vimos a falarlle así enunciándolle unha cousa. Enunciándolle que eses problemas se poderían axudar a resolver con máis recursos. E o que vostede está facendo, que a súa política tributaria, é renunciar a ter recursos suficientes para poder atender correctamente esas emerxencias. Ainda dando por certos os seus datos, que a taxa de AROPE seña 18%, esos son, que, 600.000 galegas e galegos que viven en risco de pobreza ou de exclusión social. Non lle parece suficiente 600.000 galegas e galegos
como para impedir que esa situación, que ese dato, impida que vostede lle baixe o imposto ás persoas máis ricas de Galicia? Porque, ollo, estamos falando, e querería que na réplica afondase nesa situación, das 3 rebaixas de impostos ás persoas máis ricas de Galicia por esas vías que acabo de comentar. Está vostede recoñecendo, fixo na última parte da pregunta, que sí, que aínda queda desigualdade no emprego das mulleres e que sí, que aínda existen bolsas de pobreza en Galicia. Moi ben, pois obteña vostede os recursos suficientes de que máis ten para poder facer políticas económicas e políticas sociais que reduzan as desigualdades, tanto de xénero como sociais, porque está na súa mão e ten recursos os que está renunciando por esta razón. Mire, fala vostede se nos parece xusto ou inxusto que entre 400.000 euros e 1 millón por fillo se deixe agora de tributar. Pois sí, nos parece inxusto. E nos dá igual que o fixera o Partido Socialista en Andalucía ou na Conchinchina. Nos parece inxusto. Como tamén nos parece inxusto que diga vostede que se expón o imposto de patrimonio como estaba, como se xa pasara toda a crise, como se aquí non houvese problemas. Mentras haxa problemas, mentras falte personal sanitario, mentras falte personal para atender a dependencia, mentras haxa desigualdades, non se lles pode perdonar aos ricos todo ese diñeiro. E en canto aos impostos que vostede dice no rural, Barreiros, o Concello de Barreiros, o Concello de Perves, o Concello de Miño, a Illa de Arousa, o Grove, son concellos que necesitan un estímulo para comprar un chalé de veraneo a xente que máis ten, mentras hai 13.000 persoas que non teñen dereito a acceso a unha vivenda digna a pesar de estar rexistradas e cumplir os requisitos legais segundo o Instituto Galego de Vivenda e Solo. É todo isto xusto? Por que lle temos que perdonar ao conxunto da sociedade galega os impostos aos máis ricos, mentres o resto da xente non pode satisfacer correctamente as súas necesidades sociais? Por que a Xunta non asume as súas competencias para reducir as desigualdades? Non ve que aquí están aumentando as desigualdades como consecuencia de que se renuncia a recaudar os ingresos dos que máis teñen? Queremos xustiza tributaria para que se poda facer xustiza social, señor presidente. Gracias, señor Villares.